O vindeiro sábado 8 de maio a Federación Galega de Atletismo vai organizar na Pobra do Caramiñal o 84 Campeonato de Galicia absoluto masculino e o 55 femenino, absoluto femenino, coa colaboración do Concello da Pobra e co Club de Atletismo e Deportes do Barbanza. Despois de bastante tempo en que non foi posible realizar ningún evento deportivo pola situación que estamos a pasar, pois é un gran placer para o Concello da Pobra colaborar co desenvolvemento deste evento deportivo, non? O Concello sempre tuvo unha disposición grande en dinamizar o deporte e incentivar pois este tipo de acontecementos deportivos. O aforo será controlado segundo as indicacións establecidas no protocolo da Federación Galega de Atletismo para a práctica do atletismo e todos os participantes deberán cumprir o protocolo COVID establecido pola Federación, así como as indicacións dos responsables. Desexamos que a participación de todo o mundo que desperte interés como sempre hasta agora e que a xente se achegue e disfrute deste evento e tamén agradecer a Protección Civil sempre a súa colaboración con todas estas cousas e nada, a xente da Pobra tamén a veciñanza sempre disculpa pois todos eses atrancos ou espesa, nada, cortaísa. Nada, pedir disculpas á veciñanza da Pobra porque, este pode ocasionar algún tipo de molestia, pero, vai a ser corto, será pola tarde e esperamos que todo discurra da mellor maneira posible. Señor alcalde, señora concelleira de Deportes, presidente do Clube Deportes Barbanza, queridos compañeiros e amigos, e tamén un saúdo cordial a todas as persoas presentes e tamén persoas que están seguindo en streaming, en directo, esta presentación dun campeonato importante, como decía a concelleiras, como é o Campeonato de Galicia de Marcha en Ruta. Quero inicialmente agradecer a actitude, agradecer o compromiso que sempre que a Federación Galega plantexa calquer tipo de necesidade responde de maneira satisfactoria o Concello, o seu alcalde. Por lo tanto, quero poñer en valor que temos a gran fortuna de estar nun gran Concello que, como moi ben di a propia concelleira, ten unha gran disposición co deporte, o deporte non como gasto, sino como inversión, e, por lo tanto, eu estou moi contento, insisto, de que existan concellos como é o Concello da Pobra, que está facendo, insisto, unha gran labor do ámbito do deporte e particularmente no atletismo. Unha competición que, en efecto, con esta situación que estamos tendo do COVID, deste regreso a nova normalidade, pois hai sectores que teñen máis ventaxas que outros están, dito de outra maneira, máis perxudicados. Dende a propia Federación fomos quen de poñer en valor a pista coberta e fixemos unha tempada relativamente normal, evidentemente coas limitacións da participación. Estamos tamén reactivando a pista en aire libre, pero os grandes perxudicados foron os atletas que compiten habitualmente no asfalto, as carreiras de ruta e mesmo tamén os marchadores. Por elo, eu teño unha sensación de gran alegría polo feito de que este sector, un sector que deu moitas satisfaccións ao deporte español, ao atletismo galego tamén, como son os marchadores, pois poida celebrar o seu campeonato, inda que retrasado, porque nun principio estaba previsto facelo a principios do ano 2021. Pero evidentemente estamos moi contentos e, por suposto, tamén quero poñer un valor
a parte da actitude, insisto, que ten o Concello, a aportación sempre importante do clube. Un clube histórico, un clube que se distingue pola súa aposta pola promoción, e na que aquí teñen grandes atletas como é Lidia Parada, un exemplo das moitas persoas que aquí surdiron das mans de Pepe Moure e tamén do seu fillo. Por lo tanto, unha gran alegría que poidamos contar con un Concello que aposta polo deporte, cun clube que evidentemente é un clube referente e ademais cun Concello que ten pistas, e tamén quero facer unha chamada pública ás diferentes institucións para que apoyen as reivindicacións que se fan, porque son importantes que aquí se fagan melloras para que justamente esa inversión que se faga pois teña moita máis rentabilidade no deporte, no atletismo. Por eso quero tamén como presidente poñer en valor justamente estas demandas que se fan de que teñamos mellores instalacións. Pola miña parte nada máis decirlles que por suposto o campeonato vai se celebrar o vindeiro sábado pola tarde. Son distancias que, como moi ben decía a propia concelleira, pois van a estar mediatizadas pola regulamentación COVID. En condicións normais saldrían todos en grupo, pero neste caso teñen que salir de 2 en 2, espaciados 20 segundos para evitar aglomeracións. É a maneira que temos nestes momentos coa legislación vixente de poder desenvolver esta competición, e o mesmo vamos a facer coas probas de ruta de carreiras. E comenzamos a partir das 17 horas e 5 minutos coas probas para o sub-12 de 2 kilómetros e sucesivamente pois vamos engadindo probas, categoría sub-10 ás 17 horas 10 minutos, ás 17:25 sub-14, ata a última proba na categoría absoluta que vai se celebrar nos homes ás 6:30 e as mulleres 4 minutos máis tarde, e con isto pois pechará este campeonato, insisto, presidido por estas condicións especiais, pero coa seguridade que ten a propia Federación Galega de estar en boas mans, en mans experimentadas. E, por suposto, tamén quero agradecer aos veciños e veciñas do Concello esa comprensión que poidan ter para este evento. Nos vamos a emitir tamén en directo polo streaming e polo canle da propia Federación Galega o desenvolvemento desta competición e, por tanto, tamén gracias en nome da Federación Galega aos veciños deste gran Concello. Pola miña parte nada máis, agradecer, por suposto, insisto, a gran colaboración do clube e do Concello, e agora pasamos a palabra ao presidente do clube Deportes Barbanza. Buenas tardes a todos os presentes. Antes de nada, quixera dar as gracias ao presidente da Federación por conceder un ano máis este campeonato, así como ao Concello por asumir o coste do mesmo. Comentar que o circuito este ano, gracias a Dios, temos un piso novo, xa que foi asfaltado recentemente, tiña algúns problemillas que ahora mismo están subsanados. As categorías que se van a participar son todas as categorías que están establecidas na Federación Galega e Española, a partir de sub-12, sub-13, sub-14, sub-16, sub-18, absoluta e máster, tanto en homes como en mulleres. Esperamos que o tempo tamén acompañe, ainda que parece ser que hai un pequeno cambio, pero bueno, eu creo que non vai haber moito problema. Como dicía Hornillos, as probas van comenzar sobre as 5 da tarde na categoría sub-12, na categoría de homes sobre unha distancia de 2 kilómetros. Vai finalizar aproximadamente sobre as 7:30 da tarde nas categorías absolutas sobre unha distancia de 10 kilómetros. O circuito é un circuito de 1 kilómetro, o cal dan as voltas reglamentarias para completar as súas distancias en cada unha das probas. E nada máis, esperamos que acompañe o tempo e que sea un evento deportivo en condicións, xa que a pandemia que nos acolle un pouco a todos, pois nos permite facer grandes aventuras, nin moita participación, etcétera, etcétera. Pero bueno, penso que vamos a quedar un bo día de competición. E nada máis. Ben, bons días. Pois, en primeiro lugar, agradecer a presencia do presidente da Federación de Isidoro e tamén a presencia
Pepe Mouro e do presidente da nosa Asociación de Atletismo Barbanza. Agradezco moito as palabras dos dous, as do presidente de Isidoro, moi sentidas hacia o noso Concello. A verdade é que nos intentamos sempre poñer o gran areno que é necesario, pero temos esa facilidade porque existe esta Asociación de Atletismo, como ti ben sabes, que organiza os eventos perfectamente e contamos coa colaboración de Protección Civil, co apoio da Federación que se decide a vir ao noso Concello a organizar este tipo de probas e, polo tanto, a tarefa dos políticos, neste caso, e políticas, é moi doada. Non o poñedes moi fácil para aceptar sempre as vosas propostas. Só hai que rascar un pouco nos orzamentos para intentar buscar sempre o apoio económico que é necesario. Non polo demais, o poñedes moi doado. Por tanto, moitísimas grazas públicamente aquí por todo as decisións que tomades sempre con respecto ao noso Concello. Sobre o que falas desas necesidades de mellora nas infraestructuras, daremos noticias importantes pronto sobre ese asunto, a ver se este ano é o despegue definitivo das infraestructuras deportivas que temos aí pendente módulo cuberto de atletismo na alta, pero habrá tamén máis melloras, como xa sabe tamén o presidente, que xa tivemos unha reunión con ele precisamente a semana pasada por este asunto. Centrándonos na proba, pois unha vez máis aquí, a marcha atlética no Concello da Pobra, nese circuito que pensou creo que precisamente Pepe ou a asociación, pois nun entorno privilexiado, non? Tamén podría ser na Praia dos Areos, que tamén estaría de maravilla, pero aquí o temos nunha zona que se achega ao que é o centro urbano, o centro histórico, e discurre por toda a beira do mar hasta a zona máis industrial do Porto, pero, bueno, un escenario perfecto que eu creo que así non o transmitiron. De feito, moitas veces cando acudimos, tanto a concelleira como eu, a presencia da proba, pois os participantes de que é un prazer vir aquí e participar